como foi o día? Bueno, pois a verdade é que foi un día complicado, o Rally da Coruña non defrauda, en dureza é un rally durísimo, sobre todo Coirós e Aranga son terribles, nos estrenamos coche e, bueno, tivemos algúns problemiñas, pero, bueno, estamos contentos, a verdad. E que tal se foi la estrena? Bueno, pois a estrena prácticamente, por dicirlo así, foi a pedir de boca, porque estuvamos todo o tempo nos tempos de cabeza e, bueno, eso estamos moi contentos de lograr un coche que sea competitivo en termos de, claro, suspensións, alineados e todo, que non é tan complicado, ou sea, que non é tan fácil. Bueno, agora a pensar xa en Noia. Pois enhorabuena por estar aquí a meta. Muchas gracias. Gracias.